A persistente chuvia que caeu durante toda a mañá non disuadiu as dúcias de mariscadores que se concentraron ás portas da Delegación de Pesca en Ribeira para denunciar a crítica situación que viven ante a acusada mortalidade do marisco. Este ano é crítica xa en todos os sectores, en todas as rías, porque antes podía afectar ya unha ría máis ou menos, tal, pero que este ano é todas as rías, estamos xa o que é como na UCI. O mar está como está feito un desastre, o marisco morreu debido ás chuvias provocadas nos meses de outubro e noviembre do ano pasado, e a catástrofe generouse a partir de que non podemos traballar, esperando volver a traballar a partir do 20 de julio, pero co seguinte problema, que non temos cría, non temos futuro, porque non hai cotas para defender un salario digno e vai ser un problema que se vai estender hasta 2025. Ao das anos aquí, de feito, os expertos din que desde o 15 de outubro a 1 de maio había máis de 50 anos que non chovía tanto. O mes de febreiro foi espectacular. Iso é a verdade do que realmente pasou. Ahora, como se gestiona ahora iso tal, é como estamos aquí. Porque estamos en casa, sin cobrar nada, tal, a ver que pasamos. Eu agora me vou para 59 anos, e onde vou agora eu? E a jubilación ainda queda, ainda faltan 3 ou 4 anos. Demandan medidas estruturais que pasarían por un plan de control de vertidos e outro de rexeneración dos bancos marisqueiros, así como medidas de carácter socioeconómico para paliar a ausencia de ingresos dos mariscadores. As medidas estruturais cales serían? Pois serían, lóxicamente, abordar o tema da contaminación polos vertidos. Exiximos que as medidas sexan maiores para evitar o impacto desa contaminación. E exiximos tamén un plan de rexeneración claro e serio dos bancos marisqueiros, donde podan as mariscadoras e mariscadores facer o seu traballo de rexeneración, porque elas e eles son os que mellor coñecen os bancos, da man das cofradías, con planes específicos de rexeneración, e que eses traballos de rexeneración sexan costeados pola Consellería do Mar, pagándolle ás mariscadoras e mariscadores ata o salario mínimo interprofesional, e que o Estado asuma o custe da Seguridade Social. Tras a protesta, os convocantes entregaron un escrito na Delegación de Pesca asinado por numerosos representantes do sector, exixindo á Consellería do Mar que asuma as súas competencias para poñer fin á crise do marisqueo que vive toda Galicia. Ademais de representantes políticos de toda a comarca do Barbanza, tamén se sumou á concentración a eurodeputada e candidata ás eleccións europeas polo BNG, Ana Miranda. Dende alí volveu demandar á Xunta que cumpra coas súas competencias en materia pesqueira, xestionando un plan de recuperación que contemple a aposta por criadeiros propios de semente e axudas directas ao sector para paliar as perdas. Denunciar a ausencia e incompetencia do Partido Popular, do goberno do señor Rueda e antes do goberno do señor Feijóo en deixar tiradas as mariscadoras e os mariscadores. Aquí había axudas europeas que podían ter sido utilizadas en tempos de crise e da morte dos bivalvos, que podían ter sido utilizadas e que se deixaron para outros fins ou non se gastaron. E iso é algo que nos levamos a Bruxelas pedindo ademais que eses seguros puderan ser utilizados para apoiar as mariscadoras que están pasando un momento dificilísimo, ¿no? As mariscadoras e os mariscadores. Pero ademais hai un problema de fondo. O Partido Popular botalle a culpa a Choiva. Hoxe que está chovendo, ademais vémolo, botalle a culpa a Choiva, aos encoros, ao baleirado dos encoros, pero BNG xa leva moitos anos denunciando que hai que ter unha previsión para ese baleirado dos encoros. Despois está o tema das cácheris, que non cumpliron o que sería a cría e apostar pola semente que se faga aquí neste país e non favorecer esas importacións que están vindo fundamentalmente de Italia e de Portugal.